Este sábado 30 de outubro, ás 5:30 da tarde, 4º Festival Medieval no Castelo do Bolo, Ourense. Retransmitido por vídeo streaming. En homenaxe ao gaiteiro polifacético Xosé Casal, trompetistas medievais, banda de gaitas do Concello do Bolo, cantoras de tribes, María Doceo, Real Banda de Gaitas da Deputación de Ourense e moito máis este sábado ás 5:30 da tarde.